Eu creo que a evolución do destino Rías Baixas foi moi positiva. Temos cada vez máis servicios, con maior nivel de calidade, sobre todo que a satisfacción do visitante é moi positiva. Vale, aímonos ao SITEC para ter un manuales de traballo para cada un dos traballadores que tuveran unhas funcións marcadas para que se faga da mellor maneira posible. Sí, pois eso, o SITEC o que nos aporta é que as funcións de cada un estean ben definidas, se siga ese procedimento e así poidamos ter unha forma de traballo homogénea para todos. Vai uns parámetros de calidad moi bons. Sí, o feito de que sea financiado por a Diputación, que sea gratuita ou para as empresas, é de agradecer.